Conselleiro de Industria e Traballadores de Ence reuniránse este xoves para avaliar a situación na que está a pasteira, pero polo que hoxe adiantou o vicepresidente da Xunta, non parece que deste encontro vai a saír unha solución para garantir a viabilidade da factoría. Non hai ninguna novidade porque o que ven dicindo a Xunta de Galicia creo que dende hai moito tempo, que a ubicación na que tiña que estar Ence é na que está actualmente. Alfonso Rueda insistiu que a localización actual era a única que permitiría consolidar o crecemento de Ence. Tamén volveu sinalar a Goberno Central e Concello de Pontevedra como responsables desta situación e, polo tanto, os encargados de achegar solucións. Que van facer os demais? Pois eu non sei o que vai facer a empresa terá que decirlo. Non sei o que van facer, o intuyo, tanto a Administración Central como o Concello de Pontevedra, que é poñerse de lado despois de provocar este terremoto. Sei o que vai facer a Xunta de Galicia, que se pode ser parte dunha solución, por suposto será, pero nós non temos a solución, nin pode partir dunha administración que dixo que a solución a tiñamos diante das narices e nos empeñamos en reventala. Sobre a reunión da mesa de diálogo co Ministerio para a Transición Ecolóxica fixada pro vindeiro día 10, Rueda asegurou que aínda non chegou a Xunta unha convocatoria oficial. O Goberno autonómico asistirá, agardando que o resto de administracións movan ficha. Quen convoca a reunión que a Administración Central, o Ministerio que se allanou o recurso, por lo tanto permitiu a marcha de Ence, e a Administración que puso o recurso, supoño que estarán nesa reunión e irán a decirnos cal é a alternativa. A Xunta de Galicia non ten alternativa. Digo porque é moi fácil decir, no, a ver que pasa, onde está, e que pasan os días e a Xunta de Galicia non nos di que ten pensado facer. Digo, mire, que a Xunta de Galicia non fixo nada, foron vostedes os que botaron a fábrica, por menos díganos cal é a solución para que o traballo siga na comarca de Pontevedra. Pendentes aínda da presentación dos recursos ante o Tribunal Supremo contra a decisión da Audiencia Nacional de anular a prórroga que mantería Ence en Lourizán ata o 2073, Rueda lamentou que o Estado e o Concello de Pontevedra conseguiran evitar a continuidade de Ence na ría.